Aínda falta un mes, pero o inverno deixa desde hoxe o seu primeiro aperitivo en Galicia. Os termómetros baixaron en toda a comunidade e van a facer aínda máis nas vindeiras horas. Bufandas e gorros volveron á paisaxe galega e tamén saíron ás estradas os camións de sal en previsión das primeiras xeadas da tempada. Son algunhas das 100 máquinas quitaneves que hoxe comezaron a quentar motores en Galicia. Non é previsible que empecen a traballar nas vindeiras horas, aínda que non sería raro que este xoves caían as primeiras folerpas na montaña de Lugo en algún outro punto da comunidade por riba dos 900 metros. Os que sí se están despregando xa son os camións con salmoira para prever patinaxes nas estradas. Parte dos 3 millóns de litros preparados ao longo da rede viaria vanse verter esta noite, cando se esperan xeadas, sobre todo no sur de Ourense. Na comarca da Limia, por exemplo, os termómetros xa marcaron este mércores valores negativos, un anticipo do inverno que será aínda máis notable a partir desta madrugada. Máis mérito para os peregrinos, pero pouco susto para os autóctonos. Nós xa estamos acostumbrados, xa o que nos boten. Non pasa nada, para min é casi bravo. As previsións falan de que o mercurio marcará mañá entre 3 e 5 graus menos que hoxe, e moitos concellos non superarán a barreira dos 10.